O segundo relatorio vai do cálculo da adxudicación dos premios de fin de carreira e nos vai a dar a charla Marcos Fernández Arias, que ven da Antega, da Xunta de Galicia. Entonces, cando queiras, deixo de... Sí, sí, sí. Gracias, buenas a todos. Se oye bien, ¿no? Sí. Vale. Vamos falar entonces dun pequeno caso práctico dentro das varias tarefas que facemos con R na Xunta. Entonces, unha que me pareceu que podía ser interesante para vos, para este público, é a de como facemos o cálculo anualmente da adjudicación dos premios de fin de carreira. Entonces, en vez de presentar, en vez de preparar unhas diapositivas, o que vou facer é contarvos pois, máis ou menos de que maneira se fixo directamente, non? Entonces, do que partimos é dunha convocatoria, que como todas as convocatorias tal, pois salen nun diario oficial, e este ano en concreto, porque esta convocatoria vai cambiando as condicións de ano a ano, e este ano en concreto as particularidades que ten esa convocatoria é que hai certas titulacións que se agrupan entre elas, é dicir, que non se dá un premio a cada titulación, sino que algunhas pois, se dá un premio por grupo. Por exemplo, aquí vedes as de Enxeñería Agraria, Agrícola, etc., que se dá un premio para todo este grupo, etc. E despois outro criterio máis que é que nas carreiras que teñen menos de 30 egresados, é dicir, menos de 30 personas que obtiveran a titulación no ano 2016, se agrupan tamén para non dar un premio a titulacións nas que, pois, igual por ser un curso puente ou por ser unha titulación de 4 ou 5 egresados, pois, tería menos sentido dar un premio, non? Entonces, como non é unha asignación directa de cada titulación un premio, pois, en vez de facer esta tarefa o personal administrativo, pois nos pide un pouco de axuda a personal pois de perfil de programador, ¿no? Para facer esos cálculos un pouco máis automatizados. Entonces, contovos máis ou menos de que... Quer dizer, a ponencia vai ser práctica como sabedes. Contovos de que tipo de datos partimos. Partimos dun listado así que son as solicitudes, nos las pasan en documento de Word. Non é demasiado problema que veña en documento de Word porque ao fin e ao cabo é un documento sacado dunha aplicación que está bastante estructurado, non? Entonces, este documento o convertimos logo a un CSV desta maneira. Un CSV pues, que vemos aquí a titulación, aquí as cabeceras de columna e aquí os tres presentados para esta titulación. Entonces, xa desde este CSV, sin máis pasos manuales de copiar e pegar, se pode procesar en R. Vale, sí. Bien. E por outra parte, nos facilitan os datos de egresados. Egresados de cada titulación, que nos facilitan pois eso nun documento Excel que non ten moita complexidade o propio documento de Excel, pero sí ten a particularidade de que como está escrito escrito puntualmente, sempre temos o problema de que, por exemplo, pois unha coma, un acento, un espacio, cosa dese tipo, ou algunha aclaración, ou un guión, ou dos puntos, ou pequenísimos detalles impiden que se quere facer un cruce e se está facendo polo título, é dicir, por unha cadena de texto, non se está facendo por un código, pois non se pode facer un cruce directo e nos implica facer un cruce por aproximación de cadenas que afortunadamente funciona bastante ben e utilizamos as mesmas librerías que mencionou Noa de cruce por aproximación. Vale. Entonces, vamos a ir executando aquí no intérprete de R. Imagino que todos ou casi todos utilizades RStudio. Está incluso instalando. Vale. Entonces, en primeiro lugar, con estas órdenes de RACXLSX, bueno, xa o sea, xa é evidente o que está facendo, é dicir, ler os arquivos de Excel de egresados por titulación, é dicir, personas que obtiveron a titulación
de personas tituladas, vale. Bien. Para mirar a tabla de equivalencias en concreto, pues a tabla de equivalencias aparece publicada no Doga. No. Vamos a ver. Vou coller outra wifi. Aparece publicada no Doga nesta dirección en concreto. Bueno, que é o mismo, o sea, non sei se vai cargar ahora a web ou non, por temas de conexión neste momento do meu ordenador, pero o que digo é que esta tabla que estamos aquí vendo no Doga, que estamos vendo nun PDF, tamén está nun HTML, ¿no? E entonces, en vez de cargala dun CSV, pois xa o propio scriptdr o que falle coa función read HTML leela da página web, o sea, da fuente original tal cual, e recoñece a primeira tabla que hai nesa página web. Estas funcións, bueno, despois pola tarde vai haber un taller de scraping e o que vos van contar pues, realmente tamén é isto mismo, ¿no? De como mediante R directamente acceder a páxinas web, descargalas e procesar o seu contido. Entón aquí o que facemos pois é justamente eso, acceder a esta web, coller os datos da primeira tabla e convertilos a formato tabla de R. Ahora, como non hai conexión, pois o que fago é aquí cargalo en local, mediante archivo local. Vale. E o que obtemos é esta tabla que estamos vendo aquí, que dice a rama, o grupo que pertence, por exemplo, aquí vedes que hai dúas de grupo 5, esta de literatura española e ciencias da linguaxe e estudios literales, pertencen ao mismo grupo. Vale. Vale. E temos aquí, por outra parte, os egresados de cada titulación. Pois, bueno, aquí non se ve unha columna que é máis á izquierda, porque a resolución que estou utilizando de pantalla pois, é bastante pequena para que se vexa neste proyector, pero si se visen todas as columnas deste data frame, pois eso, xa vedes que aquí a primeira columna é a universidade, a segunda é a titulación, bien, sí, e a terceira é o número de egresados. Vale. Despois, posteriormente, vamos a agrupar por titulación, sin ter en conta a universidade da que saliron. Vale. E este... Vale, esta parte de aquí, máis ben, esta parte de aquí, é esa parte que xa vedes que esta sintaxis é a propia de tidyverse, de Plyr, e é a parte na que as titulaciones que teñen menos de 30 egresados, pois se agrupan nunha rama. Entonces van a recibir un premio correspondente a esa rama. Vale. E vou vos enseñar en CSV como queda este tema. Vale, entonces, isto é o que temos ao principio, non? Na primeira columna rama, titulación, o nombre o sea, o grupo o que pertence, bueno, e aquí o código de grupo. Por exemplo, vedes que todas estas son o mismo grupo. Todas estas son o mismo grupo de Artes e Humanidades, pois porque cada unha delas ten menos de 30 egresados, entón se meten todas nun grupo. E, por exemplo, pois, eu que sei, aquí estas tres, tamén van nun grupo. Enxeñería Civil, Obras Públicas e Tecnoloxía de Enxeñería Civil. Vale. Paso siguiente, ler as solicitudes. Bueno, as funcións que se aplican aquí máis ou menos as podedes entender no sentido de que pois renombrar nombres de columnas, dividir en dous algunha columna,
e aplicar algunha outra transformacións así menores. Vemos aquí cuántas solicitudes foron admitidas, 163 admitidas e 15 denegadas, pois porque non chegan a nota mínima ou porque non aportaron documentación adicional que é imprescindible para a tramitación, etc. Vale. Vale. E esta parte de aquí é, digamos, nun solo bloque, esa parte de facer un left join de cruce por aproximación das titulaciones e poñemos aquí un parámetro que dá bastante marxen, é dicir, estamos cruzando as titulacións co nombre que veñen na solicitud comparado co as titulacións que aparecen mencionadas no DOGA, que hai pequenas diferencias en cuanto ao nombre de titulación. E entonces, o facer o cruce nos dan máis... para algunha titulación nos dá varias posibilidades e o que facemos xusto a continuación é agrupar por titulación e quedarnos coa que ten a mínima distancia, é dicir, coa máis parecida de todas, para cando hai varias coincidencias, quedarnos coa máis similar de todas. E entonces, pois, nunha sola execución, pois facemos o cruce por aproximación e a selección, é dicir, non temos ninguna intervención manual, neste caso, para facer o cruce por aproximación, se fai directamente con fórmulas. Neste caso, como pois, non sei se son 200 titulacións ou así, pois facer un cruce manual tampouco sería problemático, pero noutras tarefas que facemos, que son pois, millóns de registros, pois sí que é moi importante que os cruces estén todo automatizados que se poida. E entonces, isto é, agrupando por titulación, por grupo, chamámoslle grupo 30 a estes grupos finales que nos interesan, crear unha columna que se chame ranking, que é pois, o resultado do solicitante dentro do seu grupo. E entonces, vamos a ver aquí que sale, ranking solicitudes, esta. E entonces vemos, por exemplo, para este grupo de Artes e Humanidades, pois vemos aquí todas as súas solicitudes, bien, e vemos que están ordenadas de maneira descendente pola nota que obtiveron, non? Non sei se o tamaño de letras se ve igual un pouco pequeno ou, bueno, o sea, ordenamos por orden descendente de puntuación. E entonces se obtén aquí un código de ranking. Un código de ranking, pois, por exemplo, para este grupo, pois, aquí teríamos os 4 solicitantes e a súa posición no ranking. Unha ventaxa que ten R para facer este tema de ranking, comparado con outras linguaxes, é que cando hai empates nos dá moitas posibilidades para especificar que se quere facer cos empates, non? Por exemplo, aquí temos dúas personas que están na posición 4.5, é dicir, primeiro, segundo, terceiro e na cuarta e quinta posición quedaron empatados, non? Porque estas dúas persoas de enfermería sacaron ambas un 8,82. Pois o propio R nos expresa desta maneira os empates. Neste caso, cando hai empates, hai que considerar un criterio un pouco máis complexo de manejación do expediente completo, que esa parte xa non se fai con R, porque empates hai pouquísimos, é dicir, nesta convocatoria só houve un empate, entón se desfixo o empate, digamos, a man. Vale. E para a presentación da información, para a presentación dos resultados, habitualmente os presentamos en Excel. Entonces, aquí para dar certo formato, en vez de xerar un Excel mediante R, o que xeramos é unha páxina web, un HTML. Entonces, esta que se ve aquí se xenera directamente desde R. E este HTML despois o transformamos mediante Excel en esto de aquí que sale ahora. En esto de aquí. Este sería, digamos, o informe final de ranking donde salen señalados pois cada un dos premiados en cada un dos grupos de titulacións.
Eh, e aparte de sacar o ranking, pois tamén hai algún detalle máis que nos piden para cando se fai a acta da Comisión de Valoración de adjudicación destos premios, pois se fai unha acta que, entre outras cousas, pois, bueno, sale así como unha pequena tabla de resumen de solicitudes, premios concedidos, conteo por homes e mulleres, bien, solicitudes que non levaron premio e un indicador bastante simple de proporción entre premios levados e solicitudes presentadas. Vale, e aparte tamén sacamos pois, uns pequenos listados adicionales que son pois, titulacións nas que se obtivo premio, titulacións para as que non houbo solicitude, que, bueno, pois a veces por descoñecemento de que haya convocatoria ou a veces porque as notas que é extraño, ¿no? Pero bueno, en algún caso as notas non chegan aos cortes mínimos que son 8,5 en 7,5 nas carreras de tipo enxeñería e 8,5 no resto, e entón pois, non se presenta ninguna solicitud. E titulacións para as que non se admitiu ninguna solicitud, porque eso, houve solicitudes presentadas, pero non resultaron admitidas por temas administrativos, é dicir, por non asuntar documentación, etc. E creo que desto en concreto nada máis. Vale. Facemos tamén algunhas comprobacións por se houvese algún error no propio código, pois de que as titulacións premiadas quitando as non solicitadas, etc., bueno, que certos conxuntos pois que sean disxuntos, ese tipo de cosas, ¿no? Por asegurarnos de que porque moitos destas cosas a veces se fan con prisa e entonces por asegurarnos de que está ben feito o cálculo, ¿no? De que para que non haxa que facer unha revisión manual dos resultados, quer dizer, para que pois se pode, se fai revisións tamén programadas da coherencia dos propios cálculos. E entonces, bueno, o reloj este estaba parado, pero levo 15 minutos. Se me queredes facer algunha pregunta e despois falamos de algunha outra cousa, de algunha outra tarefa parecida. Bueno, pois falamos de algunha outra tarefa, entonces, igual que no IGE, nós tamén utilizamos moitísimo as librerías de cruce por aproximación, pois eso, para identificar pois persoas ou lugares que as temos en distintas fuentes, en distintas bases de datos, e saber que son a mesma persona, ¿no? Entonces, por exemplo, outro caso que vos podo contar é este de que é de un análisis do ano 2014 de plazas, de admisión de plazas en escuelas infantiles. En escuelas infantiles hasta o ano 2015 había dous métodos de tramitación da admisión por separado nas plazas públicas, me refiero, non en escuelas privadas. E entonces había por unha parte os expedientes para escuelas da Xunta e había por outra parte os expedientes de escuelas do Consorcio. O Consorcio é unha entidade pública que está como moi relacionada cos concellos. Entonces lle dá servicio a certos concellos pequenos que non poden eles mesmos ter as súas escolas infantiles, pois bien, se teñen nun ente que é o Consorcio. E entonces, o problema que había nesa época con ese tema de admisión era que, como se xestionaba de maneira totalmente separada, as listas de espera, os datos sobre listas de espera non eran realistas, é dicir, había persoas que xa obtiveran, bueno, nenos que xa obtiveran unha plaza por exemplo, nunha escola pública da Xunta, pero seguían estando en listas de espera do Consorcio. Entonces, a nivel de estadísticas e a nivel de información pública, pois esos datos que se ofrecían sobre listas de espera pois eran irreales e estaban pois, bastante eran moi superiores aos datos reales, ¿no? E entonces, si os nenos pois desas edades entre 0 e 6 tuvesen DNI, pois sería facilísimo cruzalos, sería facilísimo, trivial, é dicir, cruzar por DNI, quitar duplicados, etc. Pero o motivo polo que se utilizou R e o motivo polo cal pois,
pois eso, non quedou outra alternativa que utilizar R para facelo, para conseguilo, é porque se fixe un cruce por aproximación de nombres dos nenos e de fecha de nacimiento. E entonces, mediante este cruce, pois chegamos a encontrar nenos que, bueno, pois que teñen nombres, o sea, que puxeron nas solicitudes, en distintas solicitudes, nombres moi parecidos, o sea, nombres diferentes, pero que son a mesma persona, ¿no? E entonces, por exemplo, pues aquí temos pues, todos os que encontráramos nesa ocasión que, que, que en algúns casos nos consta que esas diferencias de nombre eran porque para algunhas cosas solo se pode presentar unha solicitud por persona e entonces o que facían pues, os proxenitores era presentar varias solicitudes con nombres ligeramente diferentes para incrementar as súas posibilidades de ser admitidos. E entonces, por exemplo, pues aquí temos a Eric con C e a Eric con K, ou Estevo Leira Pírez e Estevo Leira Pérez, ou, eu que sei, a Inara Pírez e Pérez, bueno, pues moi bien, eso. E entonces, desta maneira, utilizando R, pois, bueno, non vos vou contar o código inteiro, pero vos conto a finalidade do que fixemos, no? Pois, o que conseguimos foi ter unhas listas de espera de tamaño realista e tamén nos casos que se encontraron de personas que tiñan presentado dúas solicitudes, pois se falou con elas, pois, bueno, neste caso non se anularon as dúas solicitudes, nalgúnas convocatorias a propia normativa dice que en caso de varias solicitudes da mesma persona se anularán todas, pero non se está aplicando así porque, bueno, porque se entende que pode ser demasiado perjudicial para os solicitantes, entón se anulan as solicitudes duplicadas. Outra tarefa que non teño o código aquí é tamén a de campamentos de verán que bueno, que a maioría de vos tamén vos colle en idade de poder solicitar hasta 30 anos de idade os campamentos de verán da Dirección Xeral de Xuventude e entonces aí para os campamentos de verán tamén facemos un cruce por aproximación das solicitudes, un cruce por aproximación de nombres, DNIs, etc. E, pois, bueno, todos os anos tamén encontramos algún despistado que presenta varias solicitudes e que, bueno, pues despois a xente de xuventude pues, fala con ele e lle dice pues, que non se pode presentar varias solicitudes, que non van a obter non van a ter máis probabilidade de obter a plaza que por sorteo nese caso polo feito de ter máis solicitudes porque os encontramos esos casos. E eu creo que vale. E outro caso máis onde tamén utilizamos os cruces por aproximación para dar de baixa personas que fallecen, o sea, personas que falleceron, para dalas de baixa en certos registros, como por exemplo o Censo de Discapacidade, que é pues, o Censo de Galicia, donde constan a efectos administrativos todas as persoas que teñen recoñecido unha minusvalía, unha discapacidade, ¿no? Pois o que nos ocurre na administración, bueno, na administración, pero tamén lle ocurre ás empresas privadas, é que cando unha persona fallece, algunhas partes da administración se lle notifica, pois, por exemplo, teñen sorte os dos Sergas que se lles notifica de maneira máis inmediata, pero a outras partes da administración non se lles notifica e entonces nos obliga a pois facer unha tarefa adicional de localizar si esa persona fallecida en que registros administrativos constaba e dala de baixa, ¿no? E o problema principal, o sea, na maioría dos casos, para persoas pues, que igual tiñan menos de 40 anos ou tal, pues, o DNI é correcto, entonces é unha tarefa moi fácil, pero para persoas nacidas na década do 1920, 30, etc., hai máis errores de DNI do que pode parecer e, sobre todo, máis errores de fecha de nacimiento dos que podía parecer. É dicir, moitísimas persoas que igual nalgúns registros aparecen con X data de nacemento e noutros aparece pois 2 días despois ou 3 días despois ou cosas dese tipo. E entonces para ese tipo de tarefas tamén utilizamos R e librerías de cruce por aproximación de coincidencia de cadenas de texto e en vez de utilizar a librería Fusillen utilizamos a librería Record Linkage que dá un maior rendimiento porque aquí é cruzar 4 millóns de fallecidos con a veces, pues, por exemplo, registros que son 300.000 personas
que hai no censo de discapacidade. Entonces, cuando temos tal cantidad de combinacións, pois utilizamos librerías que están un pouco máis preparadas para Big Data. E entonces, como podedes ver, a maioría das funcións que facemos pois son relacionadas con data science e menos son relacionadas pois con predicción, nos coincide en menos ocasións, e con tarefas moi numéricas pois tampouco nos coincide demasiado. E non conto máis, e se tedes algunha pregunta, pois me quedan 2 minutos. Esto es una curiosidad nada más. Sí. ¿Conseguiste cruzar esa base? Que 19 de diciembre de 2014. Isto está programado, pois eso, desde diciembre de 2014, e se fan os cruces, é dicir, se executan os cruces mensualmente e se dan de baixa no censo de discapacidades mensualmente todas as persoas que se encontran. Por exemplo, este fichero que estamos vendo aquí son as coincidencias que non puderon ser determinadas ao 100% por R, é dicir, as coincidencias que teñen que ser revisadas, ¿no? Entonces, vemos aquí arriba que dice que hai 96 filas. Estas 96 filas as van ter que revisar pues, personal administrativo, ¿no? Entonces dicen, pues este señor de aquí, por ejemplo, José Román González, y aquí dice José Román, quer decir, e vemos que a fecha de nacimiento é a mesma, e vemos que o DNI temos aquí unha sí, esta columna dice DNI igual, vale. Vamos a coller unha máis difícil, esta que sea DNI diferente. Que vemos aquí? Pois que lle falta a letra a un deles, ¿no? Entonces, Aurora Novoa Fernández, bueno, pois, por que non coincide plenamente? Pois porque aquí abreviaron Fernández e aquí puxeron Fernández con acento. Bien, pois estos son casos donde personal administrativo revisa e na maioría das ocasións pois confirma que sí que é a mesma persona. E casos de coincidencias, pois temos aquí, por exemplo, 18.500, e isto foi ejecutado no 2015. É dicir, as ejecucións máis recentes, en vez de telas no portátil as teño no ordenador de traballo, ¿no? E entón no ano 2015, pois eso, se encontraron 18.000 personas que faltaba por dar de baixa no registro de censo de discapacidade. E estou pensando que xusto, si esta foi a primeira execución que houbo deste script de R. É dicir, e aquí esta columna é a fecha, a data de función, e entón se encontran persoas pois, que falleceron no 2010, no 2013, no 2014, etc. E é isto, que se encontraron 18.000 persoas pois, nesa primeira ocasión que se executou este script de cruce. Despois nos cruces mensuales pois se encontran, non sei, 500 ou moitísimas menos persoas porque realmente de mes a mes non fallecen tantas e como xa está executado do mes anterior, pois non hai tantas diferencias. Sí. Non entendi moi ben cal é a diferencia entre a librería Record Linkage e a Fusillón. E por que neste último caso utilizache Record Linkage? A Record Linkage ten certas funcións que son para Big Data. Entonces, cando se queren cruzar miles de rexistros e cando os resultados van a ser millóns ou billóns de posibilidades, está programada a librería de maneira diferente e entonces en vez de intentar crear un obxecto en memoria xigantesco cos resultados de todo o cruce, o que fai a execución desa librería, as funcións desa librería, é facelo por bloques. Entón, vai no facendo por bloques, e entón, inda que o cruce, inda que para facer todo o cruce, pois a cantidad de memoria RAM que necesitaría, pois fose, terabytes, como vai facendo por bloques, pois nun ordenador normal, digamos de 8 GB ou de memoria RAM, se poden executar cruces de millóns de combinacións. Xa, pero no teu caso non estás nese caso, non? Porque si multiplicas 4 millóns de fallecidos, cada ano morren 30.000 personas en Galicia. Sí, pero se multiplicas 4 millóns de fallecidos por... Pero 4 millóns de onde? 4 millóns dos fallecidos dos últimos, non sei, 10 anos ou algo así. Porque realmente facemos a comprobación coa información de todos os fallecidos que nos constan. É dicir, non estamos solo mirando
o ficheiro mensual que nos aportan de fallecidos do último mes, sino que estamos mirando todos os fallecidos que coñecemos, o sea, que nos constan a efectos administrativos. Sempre se pode ir Sí, se podría facer xusto. Porque, Sí, por exemplo, se- nosotros co tema das RGC tamén temos 2.700.000 personas, pero vamos facendo concello a concello, bueno, Sí, sí, sempre sí, hai sí. maneiras de Sí, dividilo. pois, hombre, sí que é razonable facelo mes a mes, porque a maioría das diferencias estarán O ano a nos ano. fallecidos tal, pero como inicialmente se programou para esa cantidad de datos, é dicir, a tarefa inicial era pues, ter 4 millóns dun lado e ter 300.000 do outro, entonces como inicialmente se tuvo que facer así, pois nese momento, é dicir, no 2015, o decidimos programar con esa librería de R. E ademais, a librería Fusilloin, se non recordo mal, existe desde finales do 2016. Entonces, nese momento, no 2015, pois non había librería Fusilloin. Claro. E outra pregunta. Nosotros non o encontramos, pero a mellor si existe esa posibilidad. Como se pode cruzar coa Fusillón con Sí, sí. outra librería deste tipo que che permita cruzar ao mesmo tempo datos numéricos e datos string? Que che permita... Por exemplo, a fecha sí, de nacemento e o nome, que a poidas cruzar ao mesmo a tempo. fecha de nacemento e o nome. Unha posibilidad, por exemplo, é convertir a fecha de nacemento a días. Días, por exemplo, días transcurridos desde o ano pues, 1 de enero de 1900. Entonces, pues, entonces estás comparando dos números. Pues o número Sí. 23.000 non sei que co número pues 23.700 tal, e hai unha diferencia de 2 ou algo así. Pero ao mesmo Entonces, tempo que tamén poidas cruzar o sí. A librería o Record nome. Linkage sí que che permite cruzar por varios parámetros. É dicir, cruzar por varios parámetros e darlle unha ponderación aos parámetros. É dicir, por exemplo, se queres cruzar por nombre e por lugar de nacemento, pois lle das moita máis importancia a coincidencia en nombre e moi poquinha importancia a coincidencia en lugar de nacemento. Entonces, podes poñer unha ponderación para cada un dos parámetros do cruce. E é o que se fai aquí tamén. O sea, se lle dá unha ponderación bastante alta a data de nacemento, pero con un marxen, pues non me acordo quanto é, pero un marxen de, non sei, son 10 días ou así. Entonces, as fechas que teñen unha diferencia entre elas menor a 10 días, se considera para isto que é a mesma fecha. Vale. O sea, iso ca Record Linkage, non? Sí, coa Record Claro. Linkage, exacto. Vale, Ujú. gracias, Marcos. Bueno, pues como xa pasou o tempo, gracias.